proyecto de la rueda de prensa que queremos celebrar hoy es fundamentalmente denunciar la situación de 200 ganaderías o de 200 gandeiros galegos que se atopan a día de hoy con una situación que nos entendemos que é injusta, posto que, que se llevan a denegar o que van a ter denegadas as axudas agroambientales que solicitaron no ano 22. Más ou menos entendemos que o 50% más ou menos desas solicitudes provenen da provincia de Lugo e estas axudas son unhas axudas que se solicitan dentro das axudas da PAC. Son axudas que pertenecen ao segundo pilar, por lo tanto están cofinanciadas entre Europa, o Ministerio e a Consellería de Medio Rural e que son un ingreso importante na conta de resultados das explotacións. O motivo polo que se lle denegan as axudas é que quedaron fora dun concurso de concurrencia competitiva por falta de puntuación. E é un poquinho onde nos queremos hoxe facer fincapé porque entendemos que bueno, que hai que buscar unha solución e que estas explotacións deben cobrar as axudas. Para facer un poquinho de memoria ou de relato, cada 5 anos, ou 5 ou 6 anos, que son os períodos da PAC, solicítanse as axudas do primeiro e do segundo pilar. E, neste caso, as axudas agroambientales solicitáronse desde o ano 2014 hasta o ano 2020, pero prorrogouse un ano máis e o ano 2021. Esas axudas iban cun compromiso de 5, no primeiro caso 6 anos, e o segundo período vai a ser desde o ano 23 hasta o ano 27, que tamén terá un compromiso de 5 anos. No medio quedou descolgado o ano 22, que sí se solicitaron as axudas, pero non tuvo ese compromiso de 5 anos, sino que hubo un compromiso de un solo ano. E aí eu creo que empeza o problema, porque quedou o ano 2022 descolgado, como decía antes, con un solo ano de compromiso, e iso creo que foi o que ocasionou parte da avalancha de novas solicitudes, mas eu creo que tamén un baremo de puntuación mal calibrado foi o que fixo que moitas explotacións que durante os 5 anos anteriores cobraron a axuda, no ano 22 queden fora da axuda. Unha avalancha de solicitudes no ano 22 e, desde logo, unha falta de previsión por parte da Consellería de Medio Rural de dotar de presupuesto suficiente, cando incluso fixeron eles campañas de animar a xente a solicitar estas axudas, e un poquinho, pois, denunciar esa situación e darlle unha saída a estas ganaderías. Bueno, moi bons días, moitas gracias por vir a esta ronda de prensa convocada por Unión Agrarias para tratar de fijar cal é a nosa posición, que é o que queremos facer, que é o que necesitamos que suceda nos vindeiros días para solucionar un grave problema que afecta a un número importante de explotacións que están dentro das producións ecolóxicas neste país. Non podemos perder de vista que durante estes últimos meses a propia Consellería do Medio Rural, é dicir, a Xunta de Galicia e algunhas entidades de aconsellamento apostaron forte para que houvese un incremento de solicitudes en ecolóxico e, por tanto, animaron a xente a que fixera solicitudes. O certo é que das 250 e pico explotacións que había a finales do 21 que estaban dentro do ecolóxico no período 15-21 e que estaban todas en mantenimento, se abre o ano 22, a pesar da advertencia que fixemos desde Unións Agrarias no propio Consello Agrario e que trasladamos a nosa preocupación ao Consello Medio Rural de que esa campaña publicitaria para que se cubrira un só ano de axudas en ecolóxico podía provocar non só fraude, sino que houbera un incremento disparatado de solicitudes e que despois non houbera ese mantenimento nos próximos 5 anos. A Consellería desoír o que nos lle trasladamos e fruto desa situación se produce un incremento de casi 200 solicitudes novas, 200 explotacións novas que entran en ecolóxico.
É dicir, para que nos fagamos unha idea, das 7.400 hectáreas que estaban en ecolóxico, pasamos a ter en 22 nas solicitudes que había 12.400. É dicir, un incremento sustancial que non foi acompañado de dotación presupuestaria. Cubrir o do ano 22 supón poñer en riba da mesa máis de 5,6 millóns de euros dos 3,8 que hai nestes momentos. E certo é que se incrementa o presuposto, pero certo é que a nosa preocupación se traslada porque quedan un número importante de explotacións fora de unha axuda, incentivadas pola propia administración e incentivada tamén por entidades de aconsellamento que especularon con todo isto para, de algún xeito, incrementar a súa fonte de ingresos, os seus recursos. E, polo tanto, o que trasladamos é a nosa preocupación para solucionar, en primeiro lugar, con dotación presupuestaria propia por parte da Xunta de Galicia, a situación que sufre estas explotacións que solicitaron no ano 22, sempre e cando manteñan durante os 5 siguientes anos esa mesma estrutura, é dicir, manteñan esa solicitude. Por lo tanto, o que vamos a solicitar, o que solicitamos e o que estamos pendientes, é de que de forma inmediata a Xunta de Galicia presente unha enmienda presupuestaria para garantizar o cobro de todas as solicitudes e fundamentalmente aquelas que levaban do exercicio 15-21 solicitando que estaban en mantenimiento e que fruto da especulación quedaron fora destas axudas porque iso vai a suponer en moitos casos que as leven por diante. Non podemos olvidar a inversión que tuveron que facer estas explotacións para manterse en ecolóxico, o coste que supón as explotacións e que esa axuda vai compensar fundamentalmente rentas fruto de que os produtos non pagan ou non consiguen que os ingresos cubran os gastos. E é fundamental, polo tanto, que de forma inmediata se articule un mecanismo para pagar e facerle frente a ese desfase que hai nas solicitudes do ano 2022. E a continuación, o que proponemos é a reforma do PDR. O PDR non se pode modificar con efectos retroactivos e, por tanto, esa parte hai que facela con fondos propios, pero a partir de aí, para que do 23 ou 27, que é o próximo ejercicio, todas as explotacións que se soliciten, que estén cubertas perfectamente por presupuesto desde a Consellería de Medio Rural e do propio PDR. Non podemos olvidar, ademais, que non é só que incentivemos esa producción ecolóxica, sino que o propio Pacto Verde da Unión Europea o que incentiva é que a partir, o que cando cheguemos ao ano 2030, dentro da Unión Europea, haxa unha superficie agraria útil dedicada a cultivos ecolóxicos de como mínimo 25%. En Galicia estamos nestes momentos entre o 2,5% e o 2,7% de superficie agraria útil dedicada a estes cultivos. Por lo tanto, nos anunciamos do que son os objetivos e para aquello que estaban primando os fondos europeos dentro da nosa comunidade autónoma, dentro do noso país, e iso é unha rectificación que ten que facer o propio goberno autonómico. Estamos, e na vindeira semana, tenemos unha iniciativa cos distintos grupos parlamentarios a efectos de trasladarlle cales son as nosas propostas e de solicitarlle a Xunta de Galicia esa modificación presupuestaria para que implemente o presuposto e, por tanto, cubra esas necesidades. Desde Unións Agrarias non podemos olvidar que o 40% das axudas que se tramitan neste país en Galicia de agroambientais as tramitamos desde a nosa organización, desde Unións Agrarias. Só 15% das novas que se solicitaron desas casi 200 explotacións entran dentro das solicitudes de Unións Agrarias. O que queremos anticipar por unha cuestión de ética e de responsabilidade con estas explotacións é que en caso de que finalmente non se aprobe todo o que se decorara de aconsellamento se les vai a reintegrar, algo o que facemos o chamamento o resto de entidades que o estiveron facendo para que fagan e utilicen o mismo criterio e o mismo mecanismo que Unións Agrarias, xa que foron esas entidades, en moitos casos, as que incentivaron ese tipo de actitudes. E, en todo caso, o que pedimos é tamén que o CRAEGA, que cobrou o ano do 22, para que as explotacións que se manteñan no 23 e que podan quedar fora no ano 22, que a cuota que se paga o CRAEGA que se traslade para o ano 23. Pero, en todo caso, o fundamental e o urxente é darlle solución sobre todas as explotacións que no período 15-21 estuveron dentro do que era o mantemento das produccións ecolóxicas, das axudas de produccións ecolóxicas, e que a Xunta de Galicia implemente ese presuposto, porque este vai a ser o tiro de gracia para moitas explotacións en caso de que non solucionemos definitivamente esta cuestión. Se queredes facer... De media, máis ou menos, canto viñan cobrando? Mira, os que están en
En mantenimiento están los 260 euros por hectárea. Y los que están en conversión están los 300 euros por hectárea. A medida que creo que está entre los 12 y 14 mil euros por explotación. Con cual es una cantidad suficientemente importante para significar que una explotación perda rentabilidad y deixe de poder seguir subsistiendo. Eso es o ano. O ano. Un ano. Entre 12 y 14 mil euros un ano. Exactamente. Que deixarían de percibir. Exactamente. Que compensa o que a caída de rentas, fruto de que o ser producción sea ecológico, baixa o rendimento de producción e suben os costes de producción, co cual se producen dúas situacións que se compensan con este tipo de axudas para ir cara a transición enerxética, ecológica e para conseguir todos os objetivos que se marcaron dentro da Unión Europea do Pacto.